Bueno, boa tarde a todos e a todas. Grazas por vir unha tarde de suño, ia a decir suyo, de suño, pero xa bastante calurosa. Creo que vai casi o mesmo calor que en Alicante, en Valencia, polo que me están a contar algunha amiga que temos aquí hoxe. Toca a parte da escaleta, que ten que ver co discurso do decano, que son eu. Para os que non me coñecedes, porque non tiven ocasión de darvos clase, tanto ao alumnado virtual e presencial, sobre todo virtual, porque ao alumnado presencial, a fin de contas, pois sempre nos solemos ver pola facultade en diferentes actos, pero virtual non. Pois, bueno, a cuestión é seguir un pouco o ritmo e dar esta primeira palabra para seguir despois cos invitados e cos padriños, para rematar co padriño de honra. Vou ler o meu discurso. Bueno, si colla a primeira páxina, porque sabedes que a veces, cando un se adianta. Boa tarde a todos e a todas e benvidas ao acto de graduación da promoción 22-26 do grau en Dirección e Xestión Pública das modalidades presencial e virtual. Para comezar, en primeiro lugar, deixádeme que lle dea a benvida e as grazas polo seu constante apoio institucional ás autoridades que nos acompañan ao longo deste breve tempo que imos compartir coa comunidade de Dirección e Xestión Pública e as familias dos graduados e graduadas. Hai que darlle as grazas ao presidente da Diputación, a Luís López Dieguez, hai que darlle as grazas ao secretario xeral da Universidades, a José Alberto Díez de Castro, ao delegado en Pontevedra da Xunta, Pablo Fernández, á secretaria xeral da Federación Galega de Municipios e Provincias, Patricia Vilán, á xerenta territorial do Cadastro de Pontevedra, Micaela Martínez. Hai que darlle tamén, por suposto, as grazas a todo o equipo docente, a delegación de alumnado deste grau, que temos sempre apoiando. Pensade que isto se fai por iso, porque hai xente que está continuamente traballando e apoiando. E, por último, como non podía ser de outra maneira, hai que darlle as grazas ao personal técnico de Administración e Servizos, que fai posible que hoxe estemos coa canícula que vai fora, pois, nun salón de actos cun certo ambiente e, polo menos, non sudando, non? Cando no ano 2019 recibo o encargo de pôr en marcha unha facultade única no sistema universitario galego e español, non imaginaba estar hoxe aquí. E entendo que o meu colega Xosé Mau tampouco. Foron anos complexos e moi difíciles de xestionar, e non só pola pandemia, porque tivemos, ademais, que pôr en marcha unha titulación renovada do grau en Dirección e Xestión Pública que asumía o reto dunha modalidade híbrida, presencial e virtual. Ata entón, ninguén fora quen de asumir este desafío nas universidades galegas. Agora xa son uns poucos máis. E menos no sistema español de títulos en Dirección e Xestión Pública, onde fomos os primeiros e seguimos a ser os únicos. Ao longo destes 6 anos e 6 cursos, do 2021 ao 25-26, xa pasaron 3 promocións de graduados e graduadas en Dirección e Xestión Pública nas dúas modalidades que estades hoxe aquí, tanto a presencial como a virtual. Así foi que un acto que comezamos celebrando na antigua Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación, que estaba aquí tamén, eu como responsable da titulación e con mascarilla, lembrome do mes de suño do ano 20, pasou a realizarse como un acto da Facultade en Dirección e Xestión Pública, aquí tamén, cos nosos graduados e graduadas participando coas familias e os nosos invitados institucionais que foron moitos e moi relevantes ao longo dos anos. Por facer así unha breve lembranza, entre elas eles, pasou por aquí o presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias no ano 22, a presidenta do Colexio Oficial de Xestores Administrativos de Galicia no ano 23, e xa como padriños de honra das novas fornadas de egresados da Facultade de Dirección e Xestión Pública, o conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e o ano pasado a secretaria de Estado de Función Pública do Ministerio de Transformación Digital e Función Pública do Goberno de España. Hoxe, coa promoción 22-26, pechamos un ciclo institucional na facultade co recoñecemento ao apoio ao grau en Dirección e Xestión Pública do presidente da Diputación Provincial de Pontevedra, don Luís López Dieguez. Como podedes comprobar, unha facultade pequena, cun grau pequeno, e un mestrado pequeno, somos quen de facer que as principais miradas institucionais dos gobernos de España, Galicia e da provincia de Pontevedra, ademais de universidades e administracións públicas da América Latina, ollen cara a nós. Isto é o que chamamos os politólogos o noso valor institucional. O capital social das organizacións que colaboran connosco, que apoian as nosas accións e que, dende logo,
pensan nos nosos graduados e graduadas como un futuro talento que incorporar ás súas plantillas, aos seus equipos e proxectos. Este ciclo de consolidación da facultade, despois de 6 anos e o grao, implican tamén pensar no futuro que xa está entre nós. Un futuro do que os graduados e graduadas hoxe sodes, heredes, os arquitectos e arquitectas institucionais. Sempre coa ollada posta nos retos que deberemos asumir cara á terceira década do século XXI. As crisis migratorias, climáticas e bélicas, o impacto da intelixencia artificial xenerativa só poden, deben ser enfrontadas en plural, en chave colectiva e, ademais, enfrontadas dende valores públicos, democráticos, de equidade, ética, transparencia, responsabilidade, diversidade e inclusión. Seguindo o debate actual sobre a IA, son da opinión de que, dende as institucións públicas, debemos crear o noso propio camiño sobre a res pública. Temos que facernos un oco entre o relato das empresas tecnofascistas, representadas polo Manifesto Palantir, e as que son chegadas dende a religión, como a proposta recente na encíclica Magnifica Humanitas do Papa León XIV. Vós, graduados e graduadas, que sodes os deseñadores de futuro que temos que vivir, a xente das nosas xeracións, na que eu me inclúo, debedes volcar os coñecementos, competencias e habilidades adquiridas no grau para reforzar os valores públicos e o pensamento crítico, desenvolvendo unha terceira vía sobre a IA entre as propostas empresariais e corporativas de diverso signo. En definitiva, unha teoría crítica ética, en palabras de Daniel Innerarity. Porque vos sodes un conxunto de cidadáns que deben asumir estes retos como unha nova maneira de convivir co pasado, vivindo o presente e sendo críticos co futuro. Nós, dende a Facultade de Dirección e Xestión Pública, xa puxemos a parte que lle corresponde á Universidade Pública, tanto en materia de formación crítica como en valores e competencias para conseguir mellores organizacións políticas públicas e servizos públicos máis inclusivos. Diso, ocúpase o excelente equipo docente, hoxe representado polos colegas que temos diante de nós, ademais de Tino e Victoria, que en coordinación co Decanato da Delegación de Alumnado conseguiron axudar a superar os problemas lóxicos de cada curso académico e mellorar a nosa experiencia de ensino-aprendizaxe no grau. Grau mellor valorado da Universidade de Vigo no curso 24-25, valorado por vós. A vós, graduados e graduadas en Dirección e Xestión Pública, vos corresponde asumir o desafío sen reservas, sen complexos e sen medos, porque estades máis que preparados. Lara Minerva Jacobo, en representación dos egresados das modalidades presencial e virtual, decirvos que tedes unha enorme responsabilidade. Confiade en vos, confiade en nós, nas vosas familias e amizades. Non permitades que vos rouben a ilusión nen o futuro, nen a IA, nen aqueles que pretenden impoñer un mundo sen valores e ao servicio duns poucos. Graduados e graduadas de Dirección e Xestión Pública, este é o voso momento. O que está por vivir é responsabilidade vosa. Contade connosco dende a facultade e como arquitectos e arquitectas institucionais, que xa sodes, lembrade as verbas do eterno arquitecto da Sagrada Familia de Barcelona, Antonio Gaudí, do que se cumplen 100 anos, xusto 10 de xuño, dende o seu pasamento. Decía Gaudí, eu envellecerei, pero outros virán despois de min. O que hai que conservar sempre é o espírito da obra, pero a súa vida vai depender das xeracións, as que se transmite e coas que se vive e se encarna. Como ocurriu na celebración da santificación da Torre da Sagrada Familia, primeiro amor e despois a técnica. Remato. Pecho esta intervención académica de Canal, agradecendo a participación neste acto ao presidente da Deputación Provincial, don Luis López Diegues, e resto de autoridades, grazas por compartir con nos este acto académico e agardo que disfrutedes da nosa compañía por moitos anos. Agora sí, alumnado, Dirección e Xestión Pública, familias, equipo docente, persoal da Administración, da Facultade, autoridades, disfrutade do acto de graduación e vivan os graduados e graduadas en Dirección e Xestión Pública. Ten a palabra o padriño da promoción presencial, o profesor Constantino Cordal Rodríguez.
presidente da Deputación, demais autoridades, decano, equipo de canal, profesorado, alumnado, familiares do alumnado, boas tardes a todas e a todos e benvidos unha vez máis a esta ceremonia de graduación do grado en Dirección e Xestión Pública. Ben, é para mí unha grande honra ser o padriño desta promoción. A verdad que me estreo, despois de tantos anos nisto, quero agradecerlo de verdad a estes 12 maravillosos alumnos e alumnas, a Gaila, a Judith, a Uxía, a Noelia, a Lara, a Daniel, a Breixo, a Pablo, Jorge González, Jorge Garrido, a Senafi, Michael. De verdade, moitísimas grazas porque me fixechedes moi feliz por nomearme o vosso padriño. A ver, estas 12 persoas que acabo de nomear conformaron un grupo moi especial durante 4 anos, un grupo que, bueno, tamén podo decir que inicialmente non foi doado de xestionar, pero que creo que finalmente conformaron unha clase pois moi familiar onde o compañerismo brillou por riba de todo, e iso é algo que quero destacar porque, ademais de ser unha clase, ademais de ser un aula de alumnos, tamén conformaron un grupo de amigos e iso vese e viuse durante os 4 anos que compartiron aquí nesta facultade. Tiven a sorte de ser o seu profesor durante 2 cursos consecutivos, algo que non me soe ocurrir con frecuencia aquí nesta facultade, nas materias gobernos autonómicos, en primeiro, xestión de servizos públicos, en segundo, e creo que é algo que, dende logo, axudou a establecer unha relación de confianza, unha relación máis próxima e a crear tamén un clima propicio, un ambiente aceitado para o bo desenvolvemento do curso académico, por parte deles e tamén por parte miña. O entendemento entre este grupo de alumnos e alumnas e este profesor, ademais, fortaleceuse con varias experiencias que compartimos, entre elas unha visita a Pardubice, a República Checa, no marco do programa Erasmus Plus para asistir a un Blended Intensive Program, a un BIP, e ali a verdad que tivemos unhas experiencias enriquecedoras, pasámolo ben, aprendemos moitas cousas, entre elas que a cervexa checa sabedes que está sobrevalorada. En terceiro e en cuarto curso non tiven esa sorte de ser de novo seu profesor, de compartir aulas de novo con eles, pero sí que charlei moi a miúdo con eles na facultade, fundamentalmente na cafetería. E aí podemos, ademais de falar do seu rendemento académico, da evolución, de cousas que compartimos, afeccións como o fútbol, da cal falamos moito, e tamén da música, aínda que con estilos diferentes en canto aos nosos gustos aí. A nosa relación, ademais, estendeuse tamén fora das paredes deste edificio, e ademais dos consellos sobre a carreira, sobre as prácticas ou as posibilidades do seu futuro laboral, pois tamén houve oportunidade para pedirme entradas, por exemplo, para concertos no Albariño. E iso tamén supuso, pois, xunto ca visita ao Concello de Cambados, creo que tamén unha forma de enriquecer esa experiencia conxunta e creo que apreciaron ben e tamén contribuiu a seguir fortalecendo a nosa relación alumnado-profesor. Levo xa 22 anos exercendo como profesor neste edificio e non teño dúbidas a destacar que o agarimo que despertou este grupo de alumnos e alumnas en min non o vin antes, sinceramente. Ata o punto de non facerme sentir só o seu profesor,
senón que diría tamén un amigo e incluso, ás veces, que me disculpen a familia ou se hai alguén por aí, pero como un irmán maior. Ese foi un pouco o sentimento que tiven a veces por vos, non? De sentirme responsable, de verme obligado a preocuparme non só polo que vos pasara aquí, senón incluso por outras cuestións, outras vivencias, outras experiencias, verdad, Daniel? Que, por exemplo, pasaron fora destas aulas, non? Pois a verdade é que ese sentimento, non? Pois debo dicir que non van deixar desaparecer agora que rematades a vosa estancia nesta facultade, non? Sabédelo ben, non? Repito, non? Co permiso da vosa familia, ese sentimento de amigo, de irmán maior que teño sobre este grupo de alumnas vai a permanecer e pídevos que así o consideredes vos igualmente comigo e non deixedes de pedirme, de preguntarme, de chamarme cando precisedes e cando vos queredes e vos faga falta. Porque sabedes que, aínda que non sexa o voso profesor, que non sexa o voso padriño, pois vou seguir estando aí, en Cambados, en Pontevedra ou onde sexa. Nada, para rematar, de novo voume dirixir ás familias para pedirles que teñan paciencia, que teñan paciencia con eles, non? Seguro que xa tedes, porque, a ver, conforman un grupo realmente moi preparado, moi formado non solamente como graduados en Dirección e Xestión Pública, senón con moitas experiencias vitais que creo que lles van a axudar a afrontar pois os retos profesionais, os retos laborais e tamén os retos vitais que se lle poñan por diante, non? E a vos, de novo, diríxome para dicirvos que podedes contarme comigo e confirmarvos que este ano tamén tedes entradas para os concertos do Albariño. Vale. Nada máis. Grazas, de verdade, por estes maravillosos 4 anos que me encheron de ledicia, certo é, e nada, apertas grandes e ata sempre. Ten a palabra a madriña da promoción virtual, a profesora Victoria Canoura Leira. Boa tarde a todos e a todas. Bona vesprada a tots e a totes. Poucas cousas dan ta emoción a nivel académico como que o teu alumnado te escolla como madriña da súa promoción. Hai unhas semanas, falando con algunhas das persoas que se gradúan hoxe, comentábamos que cando empezachedes en primeiro, vos dixen que primeiro era o ano máis duro, sobre todo para os que empezabades os estudios online, porque moitas veces era retomar os estudios, intentalos encaixar ca voda a vida personal, profesional e familiar, e iso é moi complicado. Vos decía que a mitade do segundo curso, aproximadamente, todo empezaba a rodar un pouquiño mellor. Terceiro xa era un curso no que xa tiñades un ritmo de estudio, traballo e ese encaixe de Camariñas, da Costa da Morte, onde eu son, xa funcionaba moito, moito mellor. E que en nada vos veríades graduados. Hoxe estades aquí, vístedes, non vos mentín. En 4 anos, en 4 cursos académicos, lograchedes graduaros. O que temos hoxe aquí é o resultado de moitas horas de traballo, dedicación e desvelo que só vos e as vosas familias, as de San e as escollidas, sabedes. Nestes 4 cursos, estudamos e traballamos conxuntamente, superamos os efectos da COVID, superamos vagas de incendios, superamos hasta un apagón e ata unha dana que nos asolagou o corazón.
Vivimos perdas de seres queridos, vivimos enfermidades, pero tamén nacementos e ver medrar as vosas crianzas que xa non nos son tanto, e algunha está hoxe por aquí. Contaba coa túa pequena ou pequeno, José Luis, pero non está. A vida dunha persoa que estudia é todo iso que pasa mentres prepara tarefas de evaluación continua, fai exámenes e crea unha rede coas compañeiras e compañeiros e ata co profesorado que os acompaña. A recentemente falecida Marlene Satrapi debuxaba nunha das súas novelas gráficas unha muller que decía: a educación é un arma de construcción masiva. Unha idea retomada ou retocada de Nelson Mandela. A educación é a arma máis poderosa que podedes usar para cambiar o mundo. Para que iso sexa así, a educación ten que chegar a todas as persoas. A garantía de que iso aconteza é o ensino público e o que hoxe nos ocupa en esta sala é o ensino público universitario. O saber universitario non pode ser un club exclusivo, un luxo que só se poden permitir aquelas persoas que teñan capacidade económica. Fai 25 anos que non se crea unha nova universidade pública, pero si se tomaron decisións políticas que permitiron crear máis de 30 universidades privadas. Mentres que as mesmas decisións non permitan aumentar plazas nas universidades públicas existentes, tan só un 2%. Iso fai que as notas de acceso sexan moito máis altas. Podemos pensar que o acceso e a permanencia nos estudios superiores universitarios son só unha cuestión de mérito académico, pero non é así. Aquelas persoas que teñan máis capacidade económica van ter máis posibilidade para ter os apoios educativos necesarios, clases de apoio, ferramentas digitais, un acompañamento psicolóxico se o necesitan ao largo dos seus estudos. As persoas con máis capacidade económica poden permitirse ter un mal ano académico por motivos personais ou motivos de saúde, por exemplo. Non é o mesmo estudiar cando tes que traballar para axudar a túa familia ou para pagar os teus estudios que se non o tes que facer. Non é o mesmo estudiar e conciliar, e ben o sabedes os do grado online, cando tes capacidade económica que cando non a tes. Non é o mesmo estudiar dependendo dunha bolsa pública que se non a precisas. O mesmo ocorre cando pasamos a preparar unha oposición para acceder a un emprego público. Determinadas oposicións requiren para a súa preparación unha capacidade económica e un tempo do que non toda a poboación dispón, convertindo así certos sectores da función pública nun club de difícil acceso. A universidade non pode convertirse nun club de élite, ao que só poden acceder un grupo limitado de poboación, e do emprego público tampouco. Se deixamos atrás as persoas de calquera dos espectros sociais, as nosas sociedades perderán coñecemento, sabiduría, diversidade, capacidade de innovación e o que é aínda máis importante, perderán a empatía e a humanidade. Isto é o que, sen dúbida, debe de reclamarse dende unha universidade pública e dende un grado en dirección pública, servicios públicos de calidade para todos e para todas as persoas. Para iso se forman neste grado as direccións públicas do futuro e, en algúns casos, as direccións públicas do presente, porque nesta sala xa hai persoas que exercen esa función. Só me queda agradecer o esforzo que fan a cotío as persoas que nos rodean e que logran que sexa posible un ensino público universitario de calidade no día a día desta facultade. O equipo docente, os meus compañeiros, o persoal técnico de servicios que están esta tarde con nós, as empresas que permiten que os nosos espazos sean dignos e habitables. E, sobre todo, agradecer ao noso alumnado. Como sempre lles digo, sodes os mellores compañeiros e compañeiras de traballo. Cada ano aprendo moito, moitísimo de vós. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra o decano. Bueno,
A segunda intervención e a última, non vos aburro máis, ten que ver co que se chama tradicionalmente a laudatio. A laudatio é un recoñecemento á persoa que fai de padriño ou madriño de honra, que nesta ocasión é o presidente da Diputación, don Luís López Diéguez. É unha laudatio breve, pero xusta, porque non tedes por que coñecer o padriño que a facultade invita, evidentemente, en virtude da súa implicación, como vos veredes agora. Prezado público asistente a este acto, prezado presidente da Diputación Provincial de Pontevedra, un curso máis temos que agradecer a un representante institucional o seu acompañamento, o apoio que ao longo do tempo lle foi amosado ao alumnado do grao en Dirección e Xestión Pública e, por ende, ao conxunto da comunidade que integramos a Facultade de Dirección e Xestión Pública da Universidade de Vigo. Nesta ocasión, o recoñecemento é para ti, un presidente da Deputación de Pontevedra que amosou ao longo dos últimos tempos un especial cariño para con nós. E non é un falar, porque nos últimos 2 cursos poidemos comprobar a lealdade institucional de Luís López Diéguez en diversos feitos que máis adiante salientarei. Pero antes, é xusto desenvolver unha breve síntese do currículum do homenaxeado como padriño de honra no acto que os estamos a compartir. Luís López Diéguez é un pontevedrés do interior da provincia de Pontevedra, xusto no límite coa provincia de Lugo, que foi alcalde de Rodeiro de 2011 ao 2021. Presidente da Mancomunidade de Terras de Deza e delegado da Xunta de Galicia en Pontevedra do 2021 ata 2023. Momento en que foi elexido presidente da Provincial de Pontevedra, na mentras licenciouse en Dereito na Universidade de Santiago de Compostela, onde coincidiu nas aulas con o noso actual coordinador do grao en Dirección e Xestión Pública, o profesor Fernando Martínez. Para a Facultade de Dirección e Xestión Pública, a Diputación Provincial de Pontevedra é un socio institucional de referencia no eido local. Podíamos decir que é o socio. Porque nesta institución concéntranse as maiores capacidades de talento para o apoio a meirande parte dos 61 concellos que integran a provincia de Pontevedra e, por ende, da poboación, dos cidadáns e cidadáns que viven na nosa contorna. E Luís López Diéguez soubo como reforzar esta relación institucional coa facultade e co seu grao en Dirección e Xestión Pública nos últimos 2 anos. Porque o presidente da Diputación foi quen debira estar connosco nas celebracións do 5º aniversario dos estudos de Dirección e Xestión Pública que levan implantados no campus dende o ano 1999-2000. Moitos de vós seguro que non ollabedes para aquí como facultad, basicamente porque non existía. Pero levamos 25 anos e o presidente da Diputación pasado apoiando este 25 aniversario. Este primeiro encontro, para nós, foi de extrema utilidade, co fin de abordar unha cuestión estratégica de interese tanto para a Diputación Provincial como para a Facultade de Dirección e Xestión Pública, que é a empregabilidade e a promoción profesional do noso alumnado do grao. Porque se botamos a vista atrás, os nosos camiños levan a coincidir desde hai máis dunha década cando fomos quen de organizar un posgrao para o persoal directivo da Diputación de Pontevedra. Esta alianza institucional levounos a participar nos primeiros procesos selectivos relativos a programas de emprego, na actualidade máis emprega, que fai que sexamos a titulación máis demandada polos concellos da provincia. Sen dúbida, esta relación foi consolidada co fin de conseguir que a Diputación Provincial de Pontevedra sexa un dos viveiros de emprego para os nosos graduados e graduadas máis relevantes. Unha relación que tamén se produce coas prácticas do noso estudantado no último ano de carreira que, na medida do posible, debemos fortalecer. Neste senso, é xusto louvar a implicación do presidente da Diputación Provincial de Pontevedra e do reitor da Universidade de Vigo nun proceso de negociación que abrimos a partir da demanda dun grupo de graduadas e graduados que solicitaban a intermediación en relación cunha convocatoria de emprego público relativo ao Grupo A1 de técnicos de Administración Xeral. Hai que decir que foron todo portas abertas. A Diputación, o liderado do presidente da Diputación, foi quen de maniobrar, de conseguir facer algo que para moitas diputacións en España e moitos concellos en España aínda non é posible. Que os nosos graduados en Dirección e Xestión Pública sexan capaces de acceder a un posto de técnico de Administración Xeral a un na Administración local. E isto foi gracias ao presidente da Diputación. Para finalizar, gustaríame darlle as grazas a Luís López Diéguez por ser quen de crear un espectacular equipo de xestión cos profesionais que se están a formar e que xa formaron parte das nosas aulas e no máster en Dirección e Xestión Pública, que tamén é un viveiro para o persoal da Diputación. Eles e elas son responsables da nosa comunidade de Dirección e Xestión Pública. Son responsables de que o noso estudantado coñece in situ o funcionamento da Diputación.
a través de saídas de estudos que agardamos que poidan institucionalizarse ano a ano e que, ademais de que a nosa actividade do Club de Debate, que realizamos curso a curso, tivera no presente curso un magnífico marco no Salón de Actos de Plenos da Diputación o pasado mes de maio, no que o alumnado do grau e de centros de secundaria debatiron sobre temas relevantes para o noso futuro como sociedade. Gracias, Patricia, polo voso traballo como equipo, que, sin dúbida, é mérito do presidente e do resto dos responsables da actual executiva da Diputación. Por todo elo, grazas, presidente da Diputación, grazas, Luís. Conclúo ollando para o alumnado graduado, para as súas familias, para que sigan confiando na facultade, no grau, no mestrado tamén. Non esquezades que despois do grau hai vida, hai mestrado, como a mellor opción para formarse en capacidades, competencias e habilidades que tanto precisan as institucións como a Diputación Provincial de Pontevedra e outras moitas. Graduados e graduadas, ollade para a Diputación Provincial de Pontevedra como un futuro espazo de emprego e carreira profesional. Luís, a facultade fixo o seu traballo ao longo destes anos, formando un talento que vai ser chave para o futuro das políticas e servizos públicos. Por todo iso, damos as grazas por aceptar ser convidado de honra da promoción 17ª do grau en Dirección e Xestión Pública nas súas dúas modalidades presencial e virtual. Benvido á nosa comunidade de Dirección e Xestión Pública. Ten a palabra o padriño de honra. Decano da Facultade, corpo docente, autoridades aquí asistentes presentes, padriño da promoción, familiares. Os primeiros parabéns van para vós. Graduados, graduadas, moi boa tarde a todas e a todos, e grazas a vos. Grazas a vos por convidarme. Eu de corazón estou encantado de estar aquí. Foi destas invitacións que recibes e automáticamente xa aceptas, porque imaginade o volumen de aceptacións que pode, de convites que pode chegar á Diputación para contar que a presidencia ven dos diputados ou, lóxicamente, do presidente. E eu tiven moi claro. E cando te invitan a algo, é un acto, o maior acto de xenerosidade, que che queiran abrir a porta da súa casa ou dunha necesidade, dun problema, e aquí, pois, é onde quería estar eu. Quería estar por todo o que lo vamos traballando durante estes meses, que eu non fixen nada. Todo veu feito, da man do equipo desta facultade para chegar aos logros que aquí tamén describía o decano e que son importantes para o alumnado, para os graduados, graduadas, que os graduades hoxe, os que veñen detrás, e os do futuro. E digo que era un acto de xenerosidade e, sobre todo, porque é compartir convosco un dos momentos que non vades a olvidar na vida. Veu precedido seguramente de nervios, de hai que chego tarde, pero é que nin todo o líquido que vades a beber esta noite, nada, vai olvidar este día. E isto non é unha responsabilidade pequena. Isto non é unha responsabilidade pequena. Por iso que algúns vos vades a seguir formando, outros iniciaredes unha andaina relacionada co grau que cursastes, e outros taredes fora do que ten que ver esta parte que vides a realizar. Pero para todos, o 12 de xuño de 2026 será o peche dun capítulo e as primeiras líneas de outro que vai ser aínda mellor. Isto digo porque falo por propia experiencia. Automáticamente, cando miras para aí e ves un acto de graduación, te sitúa, eu xa son maior, pero te sitúa alá aquel ano 2001, cando na Facultade de Dereito, pois, estábamos no acto de graduación, e compartimos seguramente que as mesmas inquedanzas. As inquedanzas e as incertezas é que será do meu futuro. Eu, ademais, tiño outra engadida, que eu non quería exercer como abogado, o cal imaginado, xa todas as dúbidas que existen, pero eu tampouco daquela o que menos me imaginaba é que fose a ser elixido presidente dunha institución centenaria. Por iso, o primeiro que me dixo o decano
é que se está gravando isto todo. E por iso quero que se graven as caras dos que están aquí, porque a ver se vai haber un sucesor ou sucesora ao fronte da Diputación, o cal non estaría para nada malo. A xestión pública, para mí non foi un grado. Foi unha feliz coincidencia, e donde aí se poden quitar moitas conclusións, moitas lecturas, e unha dela que saquei moi claramente que para facer un servicio público é importantísimo estar formado. Ter esos coñecementos que vides de adquirir durante estos anos. E si me atrevo a dicir algo. Eu digo, en base a ese cursillo acelerado que fixen na honorabilísima Universidade da Alcaldía de Rodeiro, despois ali na delegación da Xunta en Pontevedra e na cátedra da Presidencia da Diputación de Pontevedra, que levo cursados diferentes materias. Algúnas das máis elementais. Servir ao público e a defensa por encima de todo dos intereses dos cidadáns. Outras troncais. Escoitar, dedicación absoluta, a posibilidade de formar equipos, de executar proxectos, de tomar decisións moi difíciles e logo as optativas, ao gusto de cada un, pero sempre ca mesma base, que é traballar para servir. Non hai máis. Non hai máis. E desde o meu ámbito, desde o punto de vista da política, hai quen pensa que a xestión é unha cualidade gris e aburrida, como se nas familias ou nas empresas non fose un ben de primeirísima necesidade. E hai líderes que prefieren ganarse a confianza da xente só a base de eslogans ou promesas revolucionarias. Non. Mirade, a xestión é o que converte as ideas en feitos. É o que converte as ideas en feitos. Eso non o teñades en dúbida falo no noso eido, pero en calquer orden da vosa vida, en calquer proxecto que poidades emprender. E no voso caso, se vos dedicades a isto, ben como servidores públicos ou como empregados, hoxe non finaliza nada. Hoxe comeza todo. Hoxe comeza todo. Sabede que estas materias das que vos fostes empapando do coñecemento vos acompañarán toda a vida, vades a ser sometidos a examen toda a vida. Spoiler, estades preparados. Os meus ollos ven todos os días o que vos trasladaron os profesores, o que figura nos manuais e nos libros, e a xestión pública exixe rigor, coñecemento da administración, un cumprimento exquisito da legalidade e o talento para superar a veces rixideces e ofrecer solucións válidas a problemas cambiantes e complexos. Eu decía o decano que o dominio das novas tecnoloxías e da inteligencia artificial só son a última incorporación a unha lista que, sen embargo, sempre estará incompleta. Incompleta porque falta a proximidade. Non somos unha barreira de acceso á administración, somos a porta. Incompleta porque falta a empatía. Non somos alleos ás necesidades, somos receptores. E incompleta porque falta o sacrificio. Non vivimos de costas ás necesidades nin á xente, senón que somos consciente do esforzo e das renuncias que facedes en favor dos demais. Así que, remato, porque se de algo me levo tamén de aquí é o cumplimento escrupuloso da escaleta en el minuto e segundo. Graduados, graduadas, falta o mellor. O mellor, por riba do sacrificio, da necesidade de empatía e de actualizar os coñecementos, é que merece a pena. Todo isto merece a pena. E é a conclusión que me gustaría que sairades deste acto. Merece a pena converter en realidade todos esos proxectos, merece a pena resolver as carencias da nosa xente, merece a pena aportar ese grao de area para facer lugares e sociedade moito mellores. Así que,
Parabéns para os familiares, para os profesores e, sobre todo, para o alumnado. Comezastes un camiño que, se mirades para atrás, xa ben cheo de acertos. O primeiro gran acerto foi facer o grado de Dirección e Xestión Pública. E os que veñen no futuro, no eido profesional, non dubidedes que van a ser un acerto. Moitísimas grazas e lembrade, tedes na Diputación a vosa casa e sei que moitos vades a acabar traballando ali. Grazas. Ten a palabra o representante do alumnado presencial, a xa graduada Lara Fernández Novejil. Vale. Buenas tardes a todos y todas. Si alguien ahora mismo se pregunta por qué me toca hacer el discurso, la respuesta es que soy la única que tiene un ciclo. Pero la verdad es que en esta promoción no es solo un discurso, sino más bien sería el comunicado final. La alegría para muchos y tristeza para pocos, tal vez. No quería empezar recordando el primer año, pero es algo que tengo que hacer porque nadie apostaba por que llegáramos todos aquí, ni siquiera nosotros. Fue un año tranquilo, marcado por entrar tarde a clase, los ODS, recordados de manera especial, y la sala bar encargada de revisar todas las jugadas. Si durante primero preguntáis en clase cuántos querían entrar en Derecho, las respuestas son muchas. Si preguntas ahora cuántos quieren ir a Derecho, no hay respuestas. Por cierto, seguimos sin saber qué tal el examen oral de la Unión Europea de Gaila. Más allá de eso, desde ese año ya fuimos diferentes por sentarnos todos juntos en la cafetería y no en grupos como el resto de cursos. Algo que llamó la atención de todos los profes, espero que de manera positiva. Juntos también visitamos el Parlamento de Galicia y la Agencia Europea de Control de Pesca. Tuvimos más excursiones en la universidad que en bachiller. Sin embargo, la excursión y el viaje más grande que hicimos fue en segundo, gracias a Tino. Eternos agradecidos por ese viaje a Pardubice, que empezó con un "esta semana de febrero no estoy para daros clase". El único valiente que se atrevió a sacarnos de clase y llevarnos con él 5 días. Esa y no más. De Pardubice la verdad es que tendría para otro discurso, pero por protección de datos tengo que censurar el 90% del viaje. Pero bueno, preguntarle a Pablo, que no era Pablo, pero sí un good student. Fue el viaje que sirvió para afianzar a todos. A pesar de problemas de convivencia, sobrevivimos a las clases interminables de mañana y tarde, a los parones de comer de media hora porque no queríamos comer a las 11 de la mañana, a la comida, que a más de uno no le sentó de la mejor manera, al Didi Baba, una pizzería que no daba comida, y sobre todo a la silla de Michael, que estaba chévere. Y con esta familia recién formada llegamos a tercero, año de comunicados. Creo que los profesores no recuerdan bien, pero terminó siendo una herramienta para expresarnos. Sobre todo cuando perdemos todos los años las Olimpiadas y aquel robo que aún resuena en el ayuntamiento del Club de Debate.
Lo que más representa nuestra clase es que no ganamos ni a las canicas. Pero solemos llegar lejos, sino que le preguntan a Breiso que lleva hasta la luna. Los comunicados siempre serán nuestra seña de identidad, la marca de la casa. Y no sorprende que seamos los primeros en hacerlo, ya que lo nuestro siempre fue el conflicto, sino que le pregunten a Sosemau lo que costó encontrar un pacto en la política pública del botellón, o a Nacho si de verdad estábamos mediando, creando una telenovela. Sin embargo, no todos los años son iguales, por eso este año de cuarto no hay tanto contenido. Muchos hemos hecho prácticas, las clases han sido menos y aprendimos a sobrevivir sin ello, cosa bastante complicada porque la mesa de la cafetería se echó bastante en falta. Pero si hablamos de momentos, hablamos de fiestas y carpas, que durante estos años fueron testigos de mucho. Me atrevería a decir, sin miedo a equivocarme, que gran parte del campus empezó a conocer este grado gracias a esas noches donde explicar qué significaba y qué hacíamos eran protagonistas. No me olvido del profesorado, que siempre tuvieron un miedo constante a que nos desviáramos de lo importante. Por tanto, queríamos agradecer a nuestros docentes, que sin ellos habría sido imposible vivir la experiencia. Gracias a Tino por enseñarnos que hay café para todos. A Raquel, que un profesor puede marcar una generación con muy poco. A Manuel Joaquín por presentarnos tantos bestsellers y hip hop gallego. A Adela, que juega a las estrellitas y a probar son hechos compatibles. A Víctor por enseñarle a Dani cómo cerrar un asiento contable. A Enrique Varela por relajarnos con el tai chi antes de las Olimpiadas. A Miss Berry Weber, que fueron nombrados más veces en clase que Garrido. Así como al resto del profesorado, que aunque a veces estuviéramos semipresentes en clase, en el fondo seguíamos escuchando. Pero sobre todo quiero agradecer a todos mis compañeros porque nunca acabaríamos llevándonos a ningún otro lado que no fuera aquí, porque cada uno aporta algo diferente al grupo y eso se nota cuando más de la mitad de las anécdotas no puedo nombrarlas en público. Durante estos 4 años hemos aprendido y avanzado en todos los sentidos. Los 12 que llegaron a primero pensando que iban a encontrar una clase grande y a conocer a mucha gente, acabaron encontrando una clase demasiado grande y conocieron demasiada gente, y no solo hablo de XP. Recordar que ahora termina algo de lo que ya no vamos a tener que explicar qué es, ni qué se hace, ni si es un ciclo, ni si eso de verdad se estudia aquí. Así que con los TFGs aún sin defender y sin el futuro muy claro, lo que mejor se nos dio siempre fue improvisar. Así que confío en que cada uno encuentre su sitio y que nos sigamos viendo aunque sea en el Albariño. Quiero terminar diciendo que siempre dijeron que la vida universitaria es la mejor etapa y ahora podemos confirmar este hecho. Por tanto, ha sido un placer pasarlo con todos vosotros y eternamente agradecida por todo. Enhorabuena y gracias. Tienen la palabra, en representación del alumnado virtual, Minerva García Fonbuena y Jacobo Álvarez Moreira. Buenas tardes. En Valencia tienes el caloret faller, pero bienvenida a Galicia, vale, Minerva. Excelentísimas e ilustrísimas autoridades, profesorado, alumnado y a todas las familias de todos y todas que estamos aquí. Es un honor y privilegio dirigirnos a todos ustedes en nombre de esta promoción que culmina el grado virtual de Dirección y Gestión Pública de la Universidad de Vigo. Asumimos este momento con gratitud, no como el final de un camino de esfuerzo, sino como un comienzo de una nueva etapa de servicio y responsabilidad. Este grado reúne a estudiantes de Galicia, de diferentes puntos de España, de Portugal y de América Latina. Como gesto de este reconocimiento a esta riqueza y a esta tierra, continuaremos en gallego. Permitídenos presentarnos brevemente, porque creemos que a nosa presentación xa di moito de que foi o grado. Eu son Jacobo, vigués de nacemento e co tempo e por sorte fillo adoptivo de Gran Canaria. E meu nome é Minerva e estudei o grado dende Castelló, provincia de Valencia. A excelente experiencia académica e persoal que tiven con máster en Dirección Pública desta universidade animoume a continuar os meus estudos neste campo. Hoxe atopámonos aquí por primeira vez no campus de Pontevedra e compráceme poder veros as caras a todo, porque antes nos veíamos por unha pantalla dun ordenador. Esta promoción, pequena en número pero grande en esforzo e dedicación, subo compaxinar estudos,
traballo e responsabilidades familiares cun obxectivo común, mellorar persoal e profesionalmente. Esta formación realizouse co propósito de construir unha base sólida para o exercicio responsable da xestión pública. Este compromiso compartido constitúe o principal elo desta promoción. O carácter virtual da titulación require organización, perseverancia e autonomía. A responsabilidade individual que implica quedou amplamente demostrado ao longo do grado. O grao fomentou habilidades como a autodisciplina, a xestión do tempo, a adaptabilidade e a resiliencia, así como o fortalecemento de traballo en equipo e a comunicación. As diversas experiencias profesionais do alumnado procedentes de distintos ámbitos da administración pública e do sector privado promoveu unha perspectiva máis amplia, crítica e inclusiva. A pesar da distancia xeográfica, esta promoción foi capaz de tecer vínculos reais entre nós a través de foros, grupos de traballo, tutorías e intercambios que se converteron en espazos de apoio mutuo e de aprendizaxe compartida. A distancia obrigounos a toparnos doutra maneira. Graduámonos en Dirección e Xestión Pública. Convén que neste momento reflexionemos sobre o alcance desas palabras. A administración pública é un instrumento esencial para garantir dereitos, distribuir recursos e articular o interese xeral nunha sociedade democrática. A súa xestión implica actuar sobre realidades concretas e require non só coñecementos técnicos, senón tamén ética, visión e un firme compromiso de servizo á cidadanía. As persoas son o elemento clave para transformar as organizacións. En esta promoción reúne un valioso talento colectivo, chamado agora a facerse visible a través de creación de valor público. Hoxe non remata só un grao, hoxe comeza a obriga de estar á altura do público e afrontámolo coa certeza de ter as ferramentas necesarias. É a responsabilidade que asumimos coa nosa profesión e coas organizacións onde traballamos. No noso caso, Antonio, Ministerio del Interior. María Ins de Pontevedra. Cande, Ministerio de Defensa. María Jesús Sergas. Isabel, Concello de Ourense. María José Boswarner. Jacobo, Ayuntamiento de Las Palmas de Gran Canaria. Y del Ayuntamiento de Vigo también. Marta, Diputación de Pontevedra. Jesús, Universidade de Vigo. Minerva, Ayuntamiento de Silla, Valencia. José Luis, Hospital de Manises, Valencia. Vanessa, Concello de Padrón. Julio, Ministerio del Interior. E por último, Xoán, Concello da Coruña. Moitas grazas, compañeiras e compañeiros, polo tempo que compartimos. Queremos expresar o noso máis sincero agradecemento ao profesorado, coordinación e equipo da Universidade de Vigo, que nos acompañaron con dedicación, rigor e proximidade, facendo máis fácil este camiño. Un agradecemento especial ás nosas delegadas Silvia Mesías e Candela Puime, cuxa dedicación foi fundamental para o noso benestar ao longo do grado. E tamén queremos agradecer ás nosas familias, ás persoas que nos sostiveron nos momentos de maior dificultade, a quen renunciou o tempo compartido para que nos pudésemos estudar. Os seus sacrificios, silenciosos e constantes, forman parte deste título tanto como o noso esforzo. Este grado tamén é seu. A todos vosoltres, gracias. A todos vos, grazas. Saímos preparados, saímos comprometidos e saímos para servir. Grazas. Pasa, va. Ten a palabra o secretario da Facultade, Óscar Briones. Bueno, boa tarde. Queda esta parte máis administrativa, pero ademais de sumarme a esta emoción de todos,
Quería tamén recoñecer a Lara como representante, eu desde segundo xa non dou clase aos de cuarto, que estades agora, e en todo caso Lara representa como bolseira do centro esas competencias que ten esta promoción que sae, non? Co cal quedo tranquilo, así que podedes espallarvos por administracións diferentes porque estades completamente capacitados, así que Lara, moitísimas grazas por este ano de bolseira. Na Facultade de Dirección e Xestión Pública da Universidade de Vigo, no campus de Pontevedra, sendo 12 de xuño do ano 26, procedemos a entrega de diplomas e bandas ao alumnado da promoción 2022-2026 nas súas modalidades presencial e virtual. Chamamos ao alumnado graduado en grupos de 3 en 3 para que recollan o diploma e a súa banda. O estudantado vai a subir pola rampla do escenario e, unha vez recollido o diploma e a banda, pódense situar co seu grupo á esquerda do escenario, ali, para facer unha fotografía. Comenzaríamos por Gaila Clavo Barros, Breixo Durán e Daniel Fernández. Podedes prepararvos. Lara Fernández. Esperamos un pouco. A continuación estarían Lara Fernández Novejil, Jorge Garrido e Noelia Guitián. Vale, virían Jorge González Enríquez, Judith González Estevez e Michael Antonio Navarrete. Continuaríamos con Pablo Silveira, Uxía Solla e a Senafi Zorrilla Lamas. Bueno, continuaríamos por María José Acuña Collazo, María Álvarez López e Jacobo Álvarez Moreira. Continuaríamos con Marta Blas Silva, José Luis Blas Hernández e Xoan Carlos Bouso Carballeira. Seguimos con Antonio Cruz Lustres, Minerva García Fonbuena, e María Jesús Losada Gómez. Sí, Minerva. E se prepara a última tríada, que serían Candela Puime López, Isabel Salgado Parada e Jesús Somoza Mouta. Se alguén non foi nomeado, vemos que está en principio todos, vale.
Como veis, como decano, soy un pouco mentireiro. Por que? Dixen que non ia falar máis. Breve. Son as 6:05 da tarde. Algo que nos caracteriza na Facultade de Dirección e Xestión Pública, onde vai anos, é que solemos ser bastante cumpridores. Aquí hai un traballo enorme feito por profes que non fan de profes. Fan labor de petexas, como os colegas que temos aquí traballando o noso carón. Eu quero que lle dedes un aplauso aos colegas que estiveron esta mañá e onte traballando, porque isto tamén, ademais da xente do PAS, é gracias a eles. Así que, por favor, un aplauso. Unha última cuestión antes de que saíades correndo para onde que irades ir, é que temos que facer unha foto final de familia, non vos esquecedes. Unha última cuestión xa máis persoal. Teño que darlle as gracias a todos os invitados e invitadas institucionais que estades aquí hoxe connosco e os que disculparon. Teño que avisar que este é o meu acto de decano porque vai ser elexido un novo equipo decanal no mes de setembro, co cal, despois de 6 anos de asistir a actos de graduación, estou realmente encantado. Non por marchar, sino por participar neste último acto. É moi importante, eu aquí agora estou en representación do reitor, porque non puido vir, e é moi importante que nos vexamos, aínda que nos vexamos un pouco de tempo. Imos acabar ás 18:15, non ás 18:20. Pensade no respeto, pensade no tempo, pensade no acompañamento, pensade, Minerva, cando nos coñecimos virtualmente no grao, no máster, ao principio de todo, estades aquí. Pensade que a vida é acompañar. É probablemente o único que non nos poden sustituir, ademais de pensar por nós. Acompañade, deixadevos acompañar. Acompañade a facultade, deixadevos acompañar da facultade. Nós, ata que nos deixen, estaremos aquí. Algúns, probablemente dentro duns anos, xubilados. É dicir, estaremos, pero de outra maneira. Así que pensade en nós como alguén que pode estar pendente de darvos información, de darvos unha boa palabra, de darvos simplemente un comentario. Somos servidores públicos nunha universidade pública, e vos a facedes máis grande cada día. Grazas a todos e a todas.